unha iniciativa que convoca a Microrrei de Bibliotecas Escolares aquí da Mariña. E hoxe aquí seguimos de festa, e hoxe é un gran día, unha vez máis, de celebración. Contaremos con varias actuacións. Primeiro Celeiro, que ten preparado logo un pequeno recital, e terán o privilexio de estar acompañados puntualmente polo grupo de guitarras do Conservatorio de Música daqui de Viveiro. A continuación daremos paso ao noso compañero Iván Sánchez Álvarez, do Ceipro Estobillo, que lerá o discurso de clausura destas xornadas, e finalmente o grupo de guitarra do Conservatorio de Música despedirá as xornadas deleitándonos cun microconcerto. Así que damos paso ao coro do Ceipro de Celeiro e adiante Manuel. As nosas bibliotecas desta volta énxense de música. Vamos a cantar uns contos, polo tanto son contos en cantos. Vai dedicada para ela, para María Rolle, que escribiu o conto Esta non é outra historia de piratas. Agora
Queremos, desde o CEI de Celeiro e tamén desde a microrrede da Mariña, pois queremos agradecer a súa colaboración. Ademais, non solamente están os rapaces e rapazas do conservatorio, sino que nos acompañan 2 mestres do noso colexio. Temos a guitarra, a Madalena Álvarez, e temos ao violín a Ricardo González. A quen lles dou especialmente as gracias porque este ano pois fixéronme moi feliz.
chega a hora de dar clausura a esta exposición, a volta coas palabras, da nosa microrede. Unha edición, sin dúbida, moi agardada, despois de 2 anos de ausencia presencial por mor da pandemia. A vivencia, feita a palabra, foi o fío conductor de toda esta experiencia. As bibliotecas son a palabra, e a palabra é a biblioteca. Non podíamos entender a unha sin a outra. As nosas bibliotecas revelanse unha vez máis como un faro que guía o rumbo dos centros educativos, aportando todos os proxectos que van máis alá do curricular, e mesturando o arte e as vivencias persoais e familiares. O mundo cabe nunha biblioteca, e na presente edición penso que queda claro que a mestura que impregna.